mucha pena, pero para quien la quiera. Energía, energía. Traidá que nos deja ver hasta la orilla de darnos fuerzas para combater la longa noite do capital. Cabeza fría y desperta, de peito corazón quente, la barricada de frente, se levanta. Antes, previamente, unhas asambleas nos diferentes centros onde estamos mayoritariamente concentrados para dar unha consigna no día de hoxe. A consigna é que somos moitos, que todavía podemos multiplicarnos, que se por encima lle botamos todas as razóns que temos, cada un de nós son miles e miles de razóns, e son todas nosas, porque temos moita causa para estar aquí, para mobilizarnos, para facer moitísimas cousas e dar multitude de respostas como estuvemos dando cada un destes días, porque nós sí temos razón, nós sí podemos dar a cara, e mentras tanto os empresarios, os que non cumplen a lei, eses son precisamente os que teñen que estar achantados, os que deben de esconderse. De acordo? Segundo, é importante que nesta movilización todo o que significa esta potencia, esta magnitud que temos cando somos tantos, é importante que sigamos aquí. Hoxe, a medida que nos chegan algunha información, sabemos, nos decían que va a vir o Conselleiro de Traballo para xestionar os empresarios e intentar forzar unha saída. E sobre todo, unha cousa, no día de hoxe acordamos todos, de alguma maneira falando entre nós, que o máis prudente era non tentar a sorte, era decir, o desafío noso está en manifestarnos e estar na rúa, en ter esta presencia de tanto volumen que temos, tan importante, e non dar ni unha sola razón para que poidan actuar contra nós. Xa temos suficientemente forza, temos razón de sobra demostrada, e a cada paso que demos, a cada movimento que fagamos, vamos sumando forzas, non debemos de restalas. Segundo, algo importante que pensamos, os empresarios, e este é posiblemente o noso punto de maior debilidade, e o tedes que entender, e hai que transmitirlo ás empresas e aos hostaleiros desde este momento. Primeiro, sabedes por que aguantan, porque están intentando manter este pulso, é dicir, por que resisten tendo tanto traballo como teñen, todavía? Pois por unha razón, porque eles se fan as súas cábalas, eles fan o seu propio calendario e dicen, é verdad, estamos perdendo uns días, miles de horas de traballo, pero despois, tan pronto como regresen, cando volvan os hostaleiros, cando estén nos centros de traballo, van a empezar a facer horas, e máis horas, e os fins de semana, e os sábados, e os domingos, e os festivos. Entonces, por aí se podrá recuperar moito do que se perdeu, e eles podrán incluso poder cumprir os plazos de entrega. Eso é o que teñen que saber, que non van ter ese tipo de facilidades, que non van poder recuperar estas horas. Teñen que saberlo porque é precisamente a maior motivación que poden ter para que estén predispostos a acordar. Ni máis ni menos. Por lo tanto, entre nós temos que facer un pacto e saber que despois de que se resolva isto, tenemos que estar, se é necesario, os sábados pola mañán e algún que outro día, ao frente nas portas dos hostaleiros para impedir que realmente se poida recuperar. Por eles, os seguiron e os levaron á comisaría. Hai unha razón, é dicir, a razón é intentar intimidar, forzar un pouco a movilización, intentar tamén asustarlos, é dicir, estamos aquí. Hai unha cosa que quero comentarvos. Estes tres compañeiros non estuveron prendéndolle aos contenedores, Eso telo claro. Entendedes? É o que estamos defendendo e dicindo. Non teñen nada que poda demostrar eso. Por lo tanto, a eles tampouco se lles pode imputar nada. Pero tamén os soltaron porque sabían que se non os hubieran soltado, hoxe o escenario sería completamente outro. Estaríamos en outro lugar. Porque hai certas tolerancias que non vamos a permitir, certas cousas que non estamos por tolerar, seguro. Despois, nos vamos a ir ahora a facer un recorrido, vamos con un par de objetivos. Así que é importante, os decidimos que os contenedores e os cruzamos perfecto, máis que eso, hoxe, no. De acordo? Porque ademais é importante que aquí cada vez seamos máis e a xente se sinta cómoda na movilización. Se nos juntamos 2 meses
de estar na rúa para reivindicar a aplicación do convenio colectivo provincial de Pontevedra. Un día que saliu como en un principio tiñamos esperado. Organización, estrategia e disciplina.